Seguimos en Radio Colleredo e hoxe é un día especial porque se achegan as festas navideñas, achégase o final do ano deste 2025 e hai que facer pois unha balance, un resumo de un poquinho de como foi o ano. Imos facelo co alcalde de Culleredo, con José Ramón Riobó, preguntando un poquinho polos temas que lle pareceron máis especiais e tamén buscando perspectivas de como pode ser o novo 2026. Señor alcalde, que tal? Moi bo día. Hola, moi bo día, que tal, Fran? Benvido a Radio Culleredo. Nada, un como placer. Se siente volvendo aquí, sentándose aí en ese estudio? Pois de maravilla, como a sempre, con moitas ganas de algún día, pois quen sabe, non? Pois volver a ser compañeiros, como non? Volve a dirección, volve a radio? No, a dirección non. Volvería a radio, pero dunha forma totalmente llana, a facer entrevistas e aportar coñecementos e tamén a escoitar a moitísima xente que seguro ten moito que decir e ti o sabes ben. Política e radio teñen tamén moito de relación co público, non? Bueno, a política e a comunicación son como aceite e auga, nunca se mezclan. Falamos, se lle parece, deste ano que remata, cando chegan estas datas, un se pon a pensar, bueno, que balanzo saco deste ano? Un ano que a mí, por exemplo, como cidadán, estuve marcado polo tema de ese conflicto da limpeza, ¿no? Que se pasou en algún momento, foi un momento complicado. Sí, a verdade é que o pasamos moi mal. Peor que os traballadores e as traballadoras do servicio de limpieza, de sardiñeiría, de limpieza de edificios, seguramente que non. Pero sufrimos moito, o equipo de goberno do Concello de Culleredo, pois tratando de arranxar esa problemática que existía nos servicios do noso Concello, por mor desa crise da empresa anteriormente concesionaria, pero bueno, se resolveu todo pois de forma bastante positiva, ¿no? No caso da sardiñeiría, pois o estamos a comprobar nestes momentos, e o reflexo máis inmediato que temos pois é un paseo marítimo novamente punteiro, un paseo marítimo ben coidado, un xardín botánico que está extraordinario. Tiven o prazer de outro día estar acompañando pois os traballadores e traballadoras da empresa que concesionaria do paseo marítimo e de outras zonas do noso Concello, e a verdade é que é unha auténtica maravilla como están a cuidar o noso entorno novamente. Logo a zona de Vilaboa, que tal vez foi a que menos sufriu as consecuencias desa crise, pero bueno, tamén hai unha mellora sustancial porque o contrato é moitísimo mellor, e na limpieza viaria pois todavía sufrimos en algunha zona non esa continuidade que quixéramos, pero no mes de xaneiro hai que ter en conta que é onde vai a sair xa o prego donde vamos a tratar de conformar que todo o noso Concello pois teña esa frecuencia diaria ou cada 2 días para que as diferentes parroquias, tanto no rural como no urbano, pois teñan un servicio de limpeza viaria de calidade. E nos edificios, pois exactamente igual. As dúas empresas concesionarias, pois creo que están progresivamente a facerse co traballo, teñen o talento e a experiencia xa de moitas traballadoras e traballadores do servicio de limpieza de edificios e de colexios e de instalacións ao cargo do noso Concello, pois que teñen unha experiencia no tempo e esa seguridade de que cando menos pois ese acordo que eu vou a decir así nunha forma exagerada, exiximos ás concesionarias de que no momento en que os funcionarios do noso Concello pois cobraran a nómina, que tamén os traballadores das empresas auxiliares o fixeran e non tiveran esas demoras que viñan sufrindo. Bueno, foi complicado, pero a veces gobernar tamén é gobernar crisis. Non é solo a foto, o bonito, o que todo vaya ben, e os políticos non somos artistas de cine nin futbolistas, somos xente que temos que xestionar, que temos que estar, como se suele decir, as verdes e as maduras, e hai que saber gobernar cando van as cousas moi mal, e levantarse das crises, e bueno, pois disfrutar cando as cousas van un pouquiño mellor, porque é moito máis gratificante que os veciños se digan que buen alcalde eres, que che digan espabila. Falamos precisamente dun ano no que decía eu que o tema da limpeza marcou un momento un pouquiño delicado, e tamén hai un tema que tamén os cidadáns pois estiveron moi en boca de todos, non? E se queixou vostede en varias ocasións a lástima de esa oportunidade coa Cros. Sí, a veces a política o temos por encima do interés xeral, e creo que aquí o interés xeral estaba totalmente garantizado con ese proxecto que tiñamos
dende o Concello de Culleredo, dende a Xunta de Galicia, dende a Diputación Provincial, dende o Ministerio de Ciencia, o sea, todas as administracións estábamos de acordo en que o proxecto para CROSS, o proxecto de economía circular, dun centro de investigación coordinado a través do CETIN, pois era o mellor que lle podía pasar nestes momentos a CROSS. Podería haber moitísimas ideas encima da mesa, pero esa era a mellor nestes momentos. E que ademais non só garantizaba emprego, garantizaba talento, nos posicionaba a nivel mundial no polo da investigación na economía circular, sino que ademais non lle costaba nada aos veciños e veciñas de Culleredo. O sea, se era a combinación, o cóctel perfecto, pero un cóctel que, bueno, pois tiña unha carga explosiva e reventou por mor desa ambición que ás veces os políticos temos ou teñen, e tanto BNG como Partido Popular, e o digo con todo respeto, porque as opinións sempre hai que respetalas, pois non souperon ver esa realidade tan boa para o noso concello como era a CROSS. O viron todos, insisto. Este alcalde, despois de facer moito traballo de campo con ese proxecto, moito traballo, moitos anos, moitas horas de esforzo, o viron os habilitados nacionais, o viron os técnicos municipais, o viron os técnicos da Xunta de Galicia, anterior presidencia da Xunta de Galicia, anterior equipo de goberno da Xunta de Galicia, e os dous coincidiron en que era un gran proxecto, a Diputación Provincial, como digo, e, bueno, o goberno de España, que estaba aí esperando para tamén tratar de dar esa axuda. Outros non o viron. Eu creo que foi unha oportunidade perdida, e a proba é que hoxe poderíamos estar xa cunhas naves reconstruídas, movendo a economía do noso concello, e, bueno, pois non hai máis que darse un paseo por ali e ver como están as naves. Pois eso é o que conquerimos. Un proxecto que, ademais, nun enclave nese paseo marítimo, non? Nesa zona da CROSS, que é un dos, para min é un dos selos de identidade das marcas de un concello que ten un montón de zonas que fan un municipio moi agradable para vivir, para chegar e asentarse. Imagino que o mellor non só para a xente, para os cidadáns, sino tamén un concello atractivo para investimentos, para a industria, non? Un concello atractivo, Culleredo, en definitiva. Sí, no que refirte a CROSS creo que quedou claro. Ademais, a zona esa pois era unha zona degradada do noso concello. Antes, pois os ríos, as rías, os mares eran os verquidos naturais das nosas casas. Eso se conqueriu con moito traballo, con moito esforzo, e tamén comigo no goberno municipal de Culleredo se consigue ese saneamento da ría do Burgo en compañía dos outros concellos e dun esforzo importante, e era a combinación perfecta, ¿no? Porque unha ría saneada, un paseo marítimo punteiro a nivel de Europa, o principal foco contaminante que era a CROSS, pois reconvertido precisamente en todo o contrario, en investigación para mellorar o noso ecosistema. Bueno, claro, e despois Culleredo pois é un referente a todos os niveis. O que pasa que sí é certo que temos que recuperar o tempo perdido, a carón do que é unha realidade económica pois que está na área metropolitana, e que Culleredo sigue sendo un dos lugares atractivos para invertir, pero hai que tamén ter en conta, porque hai que coñecer Culleredo para falar con propiedade. É moi fácil facer demagoxia e decir estos non saben o que fan. Claro, Culleredo está atravesado pola autopista, Culleredo está atravesado pola terceira ronda, Culleredo está atravesado pola A6, Culleredo ten un aeroporto, ten un oleoducto, ten un gaseoducto, ten a condición da ría do Burgo tamén con políticas restrictivas en materia de cuidado do litoral. Quer dizer, hai moitos impedimentos para que Culleredo a veces medre con esa lixeireza coa que fan outros concellos, non? Pero bueno, non cabe duda de que Culleredo, Oleiros, Arteixo e a Coruña son os elementos claves na área metropolitana. Un concello, decía vostede, que ten pois esa ubicación privilexiada e que ademais ten ese entorno natural privilexiado, e lóxicamente este ano tamén se acabou ese fito, ¿no? Como vostedes o teñen calificado no goberno local, esa aprobación do plan europeo para mellorar todo o entorno. Eso, sen dúbida, é outro atractivo e outra perspectiva moi boa de futuro. Mira, Europa non premia un concello se non hai un traballo detrás.
Eso temos que mentalizarlo. E os ointes de Radio Culleredo que nos estén neste momento a escoitar, ou aqueles que poidan escoitar a través de outras canles esta entrevista, hai que matizar moitísimo isto. Europa non dá un céntimo de euro a un concello que non este organizado, que non teña traballo detrás. E Culleredo tiña moito traballo detrás, moitos proxectos, moitos bons proxectos para vertebrar e comunicar ao noso concello, paralizados casi todos eles por mor desa pandemia que paralizou o país, que paralizou o mundo. E bueno, pois o premio está aí. Creo que 16 millóns de euros, 6,5 millóns de euros directos que nos dá Europa. Moi poucos concellos poden decir que conqueriron isto. Entonces, bueno, pues efectivamente é un fito, é un logro, mellorar novamente o noso concello. Hai que decir que este destino que tiña Europa para os fondos é para articular, vertebrar, mellorar os entornos urbans, pero o feito de estar investindo 6,5 millóns de euros nos próximos 3-4 anos vai a significar que os orzamentos municipais, que non son dos máis grandes da nosa comarca, pois investimentos poden ir directamente ao rural. Porque se estamos invertindo o diñeiro que vende Europa no urbano, o lógico é que o que antes estábamos repartindo entre todos vaya ao rural. Co cal, esa inxección de cartos, de diñeiro que vende Europa, sin lugar a dudas, é o mellor que nos pode pasar. E todos temos que ter esa mentalidade de velo con alegría, con futuro, e valorando pois ese esforzo que hai detrás, como digo, de calquera concesión que dá Europa a un concello, que é un premio á súa xestión. Estamos a falar co alcalde de Culleredo deste 2025 e repasando un poquinho, bueno, pues os fitos, as cosas que sucederon. Eu tamén lembro de do que pues, os informativos, un poquinho o que foi este ano, falar moito dos colexios, de problemas de falta de mantemento, de protestas, como están esas comunicacións que vostedes en varias ocasións fixeron a Xunta de Galicia para tratar de chegar a un acordo e darlle un impulso a estos problemas que hai nos centros? Pois que a Xunta de Galicia e cos colexios do Concello de Culleredo pasa un poquinho como da Cros, ¿no? Vamos a tratar de frenar absolutamente todo neste Concello, o que dependa da Xunta, neste caso, pois dende os grupos da oposición, concretamente dende o Partido Popular, se está a fomentar que non haxa axudas para este Concello, porque, bueno, parece que canto peor millor, e eu creo que o que ten que facer un político que aspira a gobernar un Concello é axudar a que ese Concello cada 4 anos pois mellore o goberne ou non, aportando ideas, e aquí o que se aporta é bloqueo. E ese bloqueo se ve reflectido tamén nos centros escolares do noso Concello de Culleredo. Este alcalde leva nesta última legislatura sin ser recibido nin polo conselleiro, nin polo delegado, nin pola delegada, nin por ninguén relacionado coa educación nesta administración autonómica. Un concello que ten o maior número de nenos e nenas de toda Galicia, proporcionalmente. Que ten os centros educativos probablemente máis antigos de toda a comarca e case que tamén de moitos puntos de toda Galicia. Temos un colexio de Tarrío con 52 anos, temos un colexio de Vilaboa, Sofía Casanova, moi próximo aos 50 anos, temos un colexio do Isaac Díaz Pardo pues, que supera os 30 anos, todo así, ningún peso, ningún céntimo de euro para este concello. Cando outros concellos da mesma cor política que a Xunta de Galicia pois se fan investimentos reiterados no tempo. Nos pedimos atención, pero non é atención para o alcalde, nin para a concelleira, nin para o equipo de goberno, é atención para os nosos nenos e as nosas nenas que están a sufrir a indiferencia da Xunta de Galicia, arroupada probablemente por un grupo popular equivocado neste concello, e como digo, a indiferencia para facer investimentos nos seus centros escolares, para melloralos. E nós temos que facer o mantemento, sí, pero non damos abasto, porque si o que está deteriorado
e o edificio, se o que hai que facer é un investimento porque hai que mellorar pois unha cuberta, porque hai que mellorar unha fachada, o Concello non pode estar constantemente inxectando en mantemento cartos cando que require pois é unha inversión. E despois o profesorado. Pois vemos novamente o gran hándicap que ten a política educativa da Xunta de Galicia, donde vemos pois a 2 centros escolares loitando porque se poñan profesores especialistas porque fan falta. E din que non, e sí que fan falta. Entonces, abandono por parte da Xunta en moitos aspectos, e moi pouco respeto institucional con este Concello, con este alcalde, que ao fin de contas non me represento a mí mismo, representamos sempre a todos os cidadáns do Concello de Culleredo. E obviando a un goberno se obvia a unha cidadanía. Ahora que fala vostede de demandas, falamos de ensino, pero tamén este ano se falou moito de demandas de seguridade vial nas estradas do Concello. Estradas en moitas ocasións son tamén da Xunta de Galicia. Neste caso, como está a comunicación coa administración para solucionar estes problemas? Bueno, primeiro o que temos que mirar é o noso. As nosas estradas van mellorando progresivamente, pero todavía queda moitísimo por facer. É certo que hai zonas do noso Concello que, bueno, pois estamos estudiando por que se levantan con moitas asididades e vamos a ter que facer unha renovación integral do asfalto. Vemos que en sitios a veces pois salen baches constantemente e é un dos grandes problemas que nos demandan os cidadáns. Non vamos ahora aquí a ocultar que temos ese grave problema. Problema que o solucionaremos xa en breve porque no mes de xaneiro do ano 2026 pois vamos a tratar de ter xa licitado ese contrato para que non teñamos esa problemática dos baches no noso Concello, que ademais pois xa é mofa de moitos, non? Pero non obviando esa realidade, tamén estamos facendo ese análise exhaustivo de que o que está a pasar en determinadas estradas nosas, porque o primeiro que temos que cuidar é do noso, do que é a nosa competencia. É certo que en moitas actuacións non se fan porque hai proxectos para arranxar, por exemplo, pois na Corbeira, Domingo Sierra nesa segunda fase, xa vimos como quedou esa primeira fase, pois como vai a quedar esa segunda fase. Sería un absurdo estar ahora asfaltando cando dentro de 2 meses pois van a estar cun investimento de 500.000 euros. Na avenida da Corbeira, pois exactamente igual, hai baches, sí, hai que irlos tapando, pero non podemos reasfaltar todo porque vamos a invertir casi 300.000 euros en investimentos nesa zona. Na ermida de Ternande, na subida a Castelo, en moitos puntos do noso Concello, Parroquia de Almeiras, en Castrolaxe, onde se van a facer ata 5 actuacións nos viais do noso Concello. Bueno, hai esa sensibilidade para mellorar os viais do noso Concello. E esa preocupación por tapar cada bache que sale e que preocupa moitísimo os nosos veciños e que tamén me desgasta a min como alcalde. E despois ven a segunda parte, as administracións. Novamente volvemos á administración autonómica que obvia totalmente Culleredo. Temos a estrada AC400 que une nada máis que un concello como a Cambre con un concello como a Culleredo na súa franxa rural máis poboada e non hai ningunha sola beirarrúa. Ningunha soa beirarrúa. Entón, no que atinxe o concello de Culleredo, dende Sésamo ata Celas de Peiro. Unha sola beirarrúa. Un tramo en Sésamo e pouco máis. Non podemos comunicarnos con seguridade por esos viais. Levamos anos reivindicando esa estrada, que se mellore a seguridade vial dos nosos veciños e veciñas por parte da Xunta de Galicia. A donde van os investimentos? A concellos da mesma cor política. Estamos ante a mesma problemática. Entonces hai abandono, hai moito abandono por parte da Xunta a este Concello. Eu creo que van e están a recapacitar. Creo que este alcalde está traballando moito a pesares desa, digamos, olvido. Está traballando moito a nivel de administración autonómica para tratar de reivindicar de que se fagan as cousas e creo que o vamos a conseguir. Creo que vamos a conseguir moi pronto todo eso. E despois pois o vemos na propia estrada de Ledoño, donde tamén pois hai un abandono notable. E por parte da Diputación Provincial, que é a outra administración que temos aquí, pois bueno, temos numerosos proxectos que se van a empezar no vindeiro ano. Vimos unha non exenta polémica, pero unha estrada que cambiou un 300% como é a estrada de Orro. Vamos a continuar ata o límite con Uxes, con Concello de Arteixo.
E, bueno, pois melloras tamén na zona do colexio de Tarrío, xa se veu mellorada pois algunha que outra estrada por parte tamén da Diputación Provincial, e, bueno, pois aí pois chamamos a porta e non tan rápido como a quixéramos, pero sí que polo menos nos reciben, nos atenden e fan. Ahora que fala vostede de perspectivas así inmediatas, non? Porque vai comezar o ano e esas actuacións de mellora presentaban hai pouquiño un ambicioso plan de infraestructuras deportivas, non? Sí, tiñamos esa reivindicación por parte dos colectivos deportivos do noso Concello de Culleredo e de usuarios das diferentes instalacións deportivas. A verdade é que, igual que pasaba cos colexios, pois tamén pasaba cas polideportivas e con algunha que outra instalación e, bueno, pois despois dun exhaustivo traballo por parte dos servicios técnicos, hai que decir que nos concellos temos que programar, temos que coñecer cal é a realidade, programar, facer o orzamento, facer, digamos, o previo a ese proxecto para logo pois poder dispoñer do orzamento necesario para facer os investimentos, ¿no? E, bueno, pois de aí se desprenden esos 5 millóns de euros aproximadamente que vamos a invertir en todos os campos de fútbol, instalacións deportivas do noso concello. Aí vamos a mellorar pois ese campo do Carrizo, da SD Portazgo. Vamos a cambiar o céspede artificial do campo de fútbol do Olímpico de Rutis. Vamos a mellorar os vestuarios, a ampliar os vestuarios do Polideportivo de Almeiras e que tamén sirva para que o Unión Deportiva Juvenil de Almeiras poida aproveitar esta infraestructura e goce xa dunhas instalacións punteiras. Vamos a mellorar as instalacións tamén do campo de fútbol do Burgo. En Tarrío, que acabamos de cambiar o césped, como tamén en o Burgo e en outras instalacións, pois vamos xa a tamén ampliar os vestuarios e despois esa obra estrela de 1.300.000 euros aproximadamente, que esa renovación integral do que é o pai de todos os pabellóns neste concello, ¿no? Como é o pabellón de Tarrío. Marcadores electrónicos para todos os pabellóns, millora de todas as instalacións exteriores, tanto en Alvedro, como en Castrolaxe, como en Castelo, en todos os puntos do noso concello, e dai se desprende esa inversión de 5 millóns de euros que sin dúbida pois van a contribuir a que se poida practicar con maior calidade o deporte no noso concello. E xa que falamos estamos metidos en Fariña no ano que ven, non? E antes falaba vostede dese tema do litoral, a recuperación do litoral, os cartos europeos, e a mí me ven á cabeza o paseo marítimo, que este ano agora que xa está pois todo o servizo de cuidado se nota xa moito mellor, pero claro, despois das obras de dragado había que darlle un repaso e se lle vai dar. Bueno, pois é moi bonito que cando un vai con unha reivindicación xusta o escoiten e ainda encima pois poida traer os investimentos ao seu concello, non? Iso foi o que pasou nesas visitas reiteradas que fixemos á capital de España, a Madrid, para falar co goberno de España e decirlles que esa obra de saneamento da ría do Burgo, pois que todos estábamos contentísimos con ela, pero que Culleredo fora quen sufrira o impacto máis importante sobre o territorio e que non quedara equilibrado como éramos antes como paseo e como quedamos como paseo. E de aí que, bueno, pois o maior investimento que vai a facer o goberno de España nun paseo marítimo en toda Galicia, pois vai a ser o que vai a facer na renovación integral do paseo marítimo do Burgo. Sabemos que hai esas lousas que están deterioradas, sabemos que hai esa balaustrada que temos que adaptala xa ao cambio climático para que a subida das mareas non inunde o noso paseo marítimo, de aí que se cambien pois toda esa balaustrada por uns petrís que xa veñen pois preparados para esa loita contra o cambio climático, esa millora enerxética pois mellorando as luminarias en diferentes tramos do paseo marítimo. Bueno, en definitiva, en torno a 3,5 millóns de euros o que se vai a invertir no noso concello de Culleredo. E ademais contentos tamén de que nesas visitas que se fixo dende Culleredo contribuíramos a que concellos como Ouleiros ou como Cambre tamén melloren os seus paseos marítimos, porque eso tamén vai a contribuir a unha maior mobilidade entre todos os veciños da área e os que nos poidan visitar. É dicir, pois un veciño que salga do Burgo pois vai poder ir andando ata Santa Cristina polo paseo marítimo, e un veciño que salga moi pronto da Coruña pois de Oza ou de calquera punto da Coruña, pois o que queremos precisamente que poida vir con seguridade ao noso concello, non? Pero bueno, en calquera caso, esos son visitas, esas visitas a veces criticadas. Que fai o alcalde en Madrid? Bueno, pois o alcalde en Madrid
ao que vai, lóxicamente, é a traer inversión para o noso concello, a que sexa escoitado e a tratar de que Culleredo pois non perda esa estela de ser un dos concellos punteiros na área metropolitana da Coruña, como por exemplo vamos a facer tamén en breve con ese tren de mercancías que vai ir ao Porto Exterior e que esperamos que se ubique en Ledoño, ou como vamos a facer con ese tren de cercanías que esperemos que tamén os investimentos vayan á estación de tren do Burgo para, bueno, pois adaptala a esa modernidade que se está a facer dende o Ministerio, ¿no? E que Culleredo pois este aí. Tamén hai unha perspectiva, vostedes presentaban hai pouquiño unha ambiciosa oferta pública de emprego, porque é evidente que un concello como este, con todas as perspectivas que ten, pois que ten que ter unha plantilla, como vai ese plan de reforzo de persoal para conseguir pois unha mellor atención aos veciños. Bueno, pois é un tema progresivo. Si Culleredo fose unha empresa privada e coa economía que ten o Concello de Culleredo, que é unha economía en estes momentos saneada, donde non hai problemas de financiamento, donde non hai problemas de estar hipotecados en absolutamente nada, donde se está xestionando os cartos dos veciños con moita responsabilidade. Si fóramos unha empresa privada, pois seguramente en 2 días teríamos toda a plantilla do Concello de Culleredo tal e como se demanda. Pero os procedementos na administración pública son os que son. Os procedimentos son os que son e os plazos son os que son. E, bueno, e ás veces tamén o non contar cunha maioría suficiente nun concello pois para tomar decisións pois rápidas, pois provoca que se demoren as cousas, non? Pero, bueno, eu creo que a planificación que se está facendo dende Recursos Humanos do Concello de Culleredo é a correcta, se están reforzando, como xa se fixeron, os departamentos estratégicos do noso concello. A ninguén se lle esquence pois os problemas que hai en urbanismo cando un solicita unha licencia ou un informe xurídico, a ninguén se lle esquece pois a veces a falta de rapidez que poida existir pois nunha tramitación no departamento de obras ou no departamento xurídico. Bueno, pois todo eso está contemplado, pero o procedimento que hai que seguir é un procedimento lento. E aí, bueno, pues, os principais que sufren as consecuencias, os veciños e as veciñas, pero creo que se está facendo un traballo con responsabilidade e planificando perfectamente cales son as necesidades e as carencias que ten o Concello na atención cidadá e na atención tamén pois neses postos estratégicos que sin lugar a dudas pois están para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Bueno, alcalde, remata 25, comeza o 26 en breve. Ustedes acaba de decir un pouquiño por onde poden ir os tiros, ¿no? Das necesidades e das perspectivas de futuro. Non sei que lle pide, aparte este 26 no máis profundo do corazón do alcalde, non do cidadán, senón do alcalde. Bueno, para os meus veciños e veciñas o mellor, sin lugar a dúbidas, que teñan, sobre todo, moitísima saúde. A lotería xa non nos tocou, co cal, pois, toca pedir outras cousas, non? O mellor para eles e para todos os veciños e veciñas, como digo, e tamén, pois, que Culleredo, pois, no ano 2026 consiga, por fin, dar ese golpe hacia arriba, ese impulso hacia arriba, con moitos investimentos que están programados, que van a mellorar, sin dúbida, pois as nosas vilas, as nosas estradas, as nosas parroquias e tamén a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas, que poidamos ser o suficientemente áxiles para que isto se vexa no ano 2026 totalmente reflexado, ¿no? E que, bueno, pois eso é un desexo, pois que dende esa perspectiva de alcalde que ti me pides, pois eu quero que pase, ¿no? Porque temos todo aí, toda a planificación aí, ahora só nos falta que se vexa e creo que no 2026 é onde se vai a ver. José Ramón Ribó, alcalde de Culleredo, moitas grazas. Unha aperta, como sempre, e felices festas a todas e a todos e, como non, como acabo de decir, moi feliz ano 2026. Un saúdo, grazas.